O Grupo Municipal Socialista presentará ao vindeiro pleno unha moción para instar a Xunta de Galiza a que aclare os termos da suba no canon do lixo que aplica Sogama aos concellos galegos. A Xunta de Galicia, unha vez máis, está a non asumir as súas competencias e a cargar aos concellos de Galicia con competencias impropias. A xestión do lixo que propón a Xunta de Galicia é arcaica e está completamente obsoleta. Temos que camiñar como o resto de Europa cara a implicación no reciclaxe e a reutilización, cara a un sistema eficiente e medioambientalmente sostible, como é a creación de plantas de proximidade e non andar movendo os residuos e o lixo dun lado cara a outro. O principal é camiñar cara a un modelo de xestión do lixo que teña unha pegada de carbono cero. A excusa para a suba do canon de Sogama é unha lei estatal. Non é certo. No ano 2018 houve unha directiva europea na que o que se tentaba era buscar unha maior sustentabilidade e buscar un crecemento medioambiental sostible e que se traduxo nunha transposición nunha lei estatal. O que estaban a facer dende o goberno é cumplir coas directivas europeas e o que está a facer a Xunta de Galiza é rehusar as súas competencias, cargar aos concellos e repercutir de xeito negativo na veciñanza.